defender o noso país e a nosa xente. No fondo, iso é o que sempre fixemos. O camiño do nacionalismo nunca foi fácil, nin onte, nin hoxe. Pero iso é o que somos, nacionalistas. Homes e mulleres que creen neste país e na súa xente. Seguro que en todos estes anos cometemos erros. Pero temos connosco unha traxectoria colectiva de traballo e lealdade, sempre na defensa de Galiza e da súa xente. É esa traxectoria a que fala por nós, desde os feitos. Estivemos sempre no mesmo. No franquismo plantamos cara a dictadura nas fábricas e no agro, na cultura e no ensino. Na transición, defendendo a democracia, a liberdade e os dereitos nacionais. No 86, contra a entrada na Comunidade Económica Europea, denunciando o desastre que ia ser para Galiza. No 92, co Tratado de Maastricht, e no 2004, co Tratado Constitucional, fixemos fronte á Europa do capital que secuestra a democracia e que nos impón políticas ruinosas. Chamáronnos os do non. Loitamos os, pero hoxe é evidente que estábamos cargados de razóns e que as nosas ideas son a chave do futuro. O panorama é negro. Os poderes que nos gobernan van a por todas e non miran a quen levan por diante. O desemprego e a precarización fanse carne en persoas que padecen, sofren e loitan. Desmantelan os servizos públicos para converteren os dereitos de todas e todos no negocio duns poucos. Esta é a sociedade que nos ofrecen, a das elites e os grandes lobbies que impoñen as políticas que padecemos e nas que acreditan os partidos do sistema en contra dos seus povos. Mas non podemos caer na desesperanza. Xogámonos todo e hai que gañarlles o futuro. Imos volver dar a cara, denunciar as políticas que nos empobrecen e continuar na defensa do que é xusto, do lado das que loitan, acompañando, estando, sendo, porque onte e hoxe queremos o mesmo. Democracia, traballo, dereitos, xustiza social, e farémolo cos pés na terra. Galiza non é un país pobre, falto de recursos, incapaz de sair adiante. O contrario, temos un país que pode ser libre e xusto, mas para iso hai que ter claro que somos unha nación. Unha nación que non quere subordinarse a ninguén, que quere trazar o seu propio camiño, con forzas propias e leais ao seu povo. Unha nación en marcha, de pé, que responde na rúa e a quen de se mobilizar, que sabe organizarse por si mesma para reclamar os seus dereitos. Unha nación de homes e mulleres libres, que queren poder vivir e traballar con dignidade na propia terra. Unha nación chamada Galiza, de todas e de todos, que construímos desde abaixo, cos pés na terra e o corazón á esquerda, até facérmola ceibe e popular.